de goberno, alguén ten que tomar esa responsabilidade por, digamos, corresponsabilidade cos veciños, por non someteros a unha situación que en cualquier momento pode explotar e pode generarnos un problema. Desde logo, creo que é un momento de evitalo, podes haber feito antes ou podes facer despois, pero bueno, nós tomamos a decisión de facelo en un momento en que consideramos que é inviable o poder seguir facendo as festas como nós pretendemos facelas aquí. Temos outra experiencia, e a experiencia é que o modelo de festas que se van facer non vai ser o mesmo modelo que tiñamos agora. É dicir, vai a cambiar o modelo de festas, todas as propostas que levo o equipo de goberno para facelas. É dicir, se van a levar unhas festas ao Aguillón donde, de alguma maneira, igual que pasa na Baco Festa, que é un pouco que non serviu de experiencia, é dicir, a xente que vai ao Aguillón vai estar no Aguillón, vai disfrutar de espectáculos no Aguillón hasta a hora que considera oportuno. Xa non vamos a seguir con esa costumbre que temos aquí de que ás 11 da noite para as orquestas vamos a cenar e despois volvemos. Non. É dicir, vai haber unha continuidade de atracción durante ese tempo, o cual a xente que vai, pois, estará en lío o tempo que considera oportuno, igual que pasa na Baco Festa. Cando queira, se marcha, cando queira, pode seguir, digamos, de alguma maneira, disfrutando do entorno.